Os profesionais de enfermaría e fisioterapia din basta xa. Os profesionais de enfermaría e fisioterapia din basta xa. O colectivo denuncia o grave deterioro que está a sufrir a atención primaria e reclaman que se poña fin á sobrecarga de traballo que sofren. Ahora mismo, en un centro de salud, una enfermera puede llevar de 2.500 incluso a 3.000 pacientes. Eso es inadmisible. La población no está bien atendida y la sobrecarga que tienen los profesionales es que tenemos a los profesionales malos, tenemos a los enfermeros estresados, con un nivel de estrés tan grande que realmente es preocupante. Esixen tamén que se atopen solucións ao aumento das listas de espera, que poidan ter máis tempo para atender a cada paciente e que se remate coa supresión paulatina de programas de prevención e promoción da saúde. Sobre todo teniendo en cuenta que nuestro trabajo es cuidar a los demás y que eso lleva un tiempo. Una consulta con un paciente nos puede llevar tranquilamente media hora, tres cuartos. No es solo hacer una cura, es también hablar con esa persona cuando a lo mejor tiene una descompensación en su diabetes o en su hipertensión para reconducirla, ver qué es lo que está sucediendo, por qué te has descompensado. Y eso necesita tiempo. Hoxe concentráronse diante do Centro de Saúde da Parda. Mobilízanse, aseguran, para salvar a atención primaria e que recordan o abandono deste servizo afecta finalmente a atención que reciben os pacientes. Está una enfermera con dos médicos, con dos cupos de médicos que las atiende una sola enfermera. Nosotros reivindicamos, y creo que es una cosa que está para resolverse, que sea 1-1. 1-1 como primer paso, sabiendo que esto es insuficiente. Tendría que ser dos enfermeras por médico. Por iso reclaman que se desbloquee a tramitación parlamentaria da Lei de Seguridade do Paciente. Tamén que se poña en valor o traballo dos profesionais de enfermaría e fisioterapia no sistema sanitario. Basta ya de tomarnos tanto el pelo, somos unos profesionales muy cualificados, no pueden estar tratándonos así porque no nos dejan trabajar. La cantidad de cosas que podíamos hacer y la salud de la población, lo que mejoraría si nos dejasen hacer bien nuestro trabajo es impresionante. Entonces no sabemos qué interés hay para que la enfermera no se pueda desarrollar. A mobilización respondeu a unha convocatoria dos sindicatos AC en Galicia que se produciu de xeito simultáneo en todas as capitais de provincia.